nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós. Levo un tempo observando o teu sobrinho e penso que está tendo problemas de adaptación, Eu noto raro últimamente, De feito, xa lle teño dito que lle vai pasar como a Luis Presley desde que se tirou ao abandono. É que tirarse ao abandono é o último. E ainda vale a pena morrer antes que andar dando pena. Pero ese defecto ten unha causa. E dando con ele, ainda estamos a tempo de salvar esa criatura. Desde que a túa carmucha se largou co repartidor de gusanitos, non levanta a cabeza o chaval. De miña nada. A miña morría hai moito tempo. Pero aínda así, eso solo non fai que Ricardito se deixe ir polo mar abaixo. Non sei se non se drogará. Non me deixes ese disgusto. Como se vai drogar Ricardito? Ainda moi nova non entende deso. Os rapaces da hora aprenden de todo en internet. Os que non sabemos somos nós, ni falta que fai. O home ten que permanecer libre sin drogas. Déxeme darlle un trago ao sol e sombra que levo 10 minutos sin beber de tanto falar e ainda me vai dar un beido. Que encontrará na droga, co bonito que é vivir sanamente, sin dependencias. Vexo que empezas a entender. A droga utilízase para tontar ainda máis a xente. E así, dominando as necesidades dos pobres ignorantes. Os traficantes sacan os cartos todos e por riba ainda quedan contentos. Polo menos reír, rinse. Jová, a ver se empeza o partido que non aguanto máis sin o fútbol. Xa, pero rinse polos porros que fumen. E riche polo que vexo está máis ben triste. Pero voulle traer unhas pastillas desas que tome miña nai, que son moi boas para levantar o ánimo. Pois funcionan, Que xa non lle deixan entrar nos velorios, porque se pon a cantar el rianxeiro. É que a canta moi ben. Pois xa che dixo que as leva tomando 20 anos e a mí nunca me reñío. Pois ha de traer 3 ou 4 pastillas desas, a ver se fago modelo. Ainda che trago 3 ou 4 caixas, que debo ter na casa 60 ou 70. Non va a ser que falten, que non quero problemas. Por certo, deixa-me ir abrir a porta, que é hora de misa, e desde que foi a primeira comunión non perdi unha. E logo tela fechada. Non sabía nada deso, Cobi, cando se quer alguén, procúrase manter esa persona fora de peligros. E ese é o que fago eu. Que sería de min se lle pasa algo? Ela non se lle perde nada fora, ten de todo na casa. Ademais, sempre está calcetando, e calquera tonto sabe que alá no sol descolora. Estou pensando que vou ir falar con el. Os chavales da hora son abertos e comunicativos, Ricardito, pásache algo. E de rañala, ludópatas, alcohólicos. Vas levar unha trompada, pero ti que dis? Nós somos a florinata da sociedade occidental. Vos sei que estades descarriados. Co mundo tan bonito que temos, e vos tirándovos a droga. Pero mira como estás. Volva ao mundo, ao noso mundo. Ao mundo como Dios lo fixo. Pois, cando Dios fixo o mundo, pudo facer as moas de ferro, que tiña unha picada e levo 3 noites sin dormir. Meu sentiño, aquí sufrindo. Se temos nós o botiquín a chalana, e hai de todo para sacar o dolor. Por certo, falando do botiquín, hai que repoñer. De que? De anís? De anís non, de morfina. Para mariñeiros nós. Estou pensando na suerte que temos de vivir nesta terra de mar, pedra e vento. Mar, pedra e vento. Menuda suerte. Polo menos non hai fame, nin guerras, nin injusticia. Injusticia sainas en todos os lados. A justicia é un invento humano. Ou ves as nécoras condenándose e absolvéndose unhas ás outras. Non. Pero por causa das injusticias veñen as guerras. E que as guerras a fame. Bueno, agora polo menos non é como antes, que por calquer tontería declarabas unha guerra.
E se non había tontería inventábase, que por fin o caso é o mismo. Manda carallo pensar que moitas guerras foron apoiadas polos periódicos, por exemplo a de Cuba. Home, así non lle faltaban as noticias. A total, os donos dos periódicos nin os fillos iban á guerra. Só iban os probes. Creo que agora pasa o mismo. E na guerra é no único sitio que hai traballo. Os que se alistan no exército fano. Por que? Ou son pobres de cartos ou de espírito. Ou as dúas cousas. Pero iso ven de vello. Xa os romanos tiñan as tropas a base de talonario. A onde están agora? A verdade é que a guerra nunca se conseguiu nada bo para nadie. Porque a guerra é a injusticia máis grande do mundo. Cobi, estámonos facendo vellos. Claudicamos. Donde vai aquele espírito de loita que tiñamos contra as desigualdades? Donde o noso combate polas causas xustas? Que clase de vento foi o que nos levou a valentía? Eu non sei se foi o vento ou a luna, pero creo que en vez de levar nada, máis ben trouxo algo. Ti crees? Dime unha cousa que ahora teñamos e antes non. A deuda con Raimundo. Esa non vale, busque outra. Ves? Nada. Xa non valemos pa nada. Tanto como pa nada. Mira que felices facemos os turistas cando nos sacan a foto mentre dormimos a siesta encima do aparello. Aí tes razón. Os turistas son a parte alegre da nosa vida. E o contentos que se poñen cando lle vendemos o peixe ou marisco que compramos no súper e lle dicimos que pescamos ao lado dun jaleón afundido. Ou as risas cando lle cobramos por encher as nasas de carnada cas tripas da sardilla. E ainda nos dan propina. Ou por señalle a mojar mentre alargamos o aparello. Pois nada. Igual estamos perdendo algo de espírito reivindicativo polas boas causas, pero polo menos non nos metemos con nadie. Mais ben o contrario. E tendo a xente contenta, apartámola de violencia. E a violencia é a base da guerra. E xa ves que non costa tanto. A xente é fácil de contentar. Non toda, porque a inspección pesqueira non se contenta con nada. Solo a ti se te ocurre dicirlle que os 15 kilos de santiaguiños vedados que levabas a bordo che saltaran escapando dun calamar xigante, cando calquera tonto sabe que os calamares xigantes só los hai na costa asturiana. Ti tampouco crees? Vos é certo. Mira, Cobi, a mí nada me chama tonto na cara e acaba que a dentadura inteira. Tes feito o testamento? Porque da hostia que che vou dar vou che arrancar a cabeza do sitio. Mira que chamarme tonto a mí. Para mariñeiros, no. Que Ramiro, como che vai no novo posto de traballo de vigilante dos percebes? Ainda estou empezando. E teño algún problema de descoordinación. Pero con tempo... A verdade é que tuveste moita suerte, para que te seleccionaran. Puntos, Cobi, puntos. Ser de aquí, ter un papel de minusvalía e conocer ben o oficio, eso puntúa moito. Mais ben conocer os do xurado e pagarlle unhas copas. E ademais que eles tampouco están moi interesados en que os vigilen. Eso sí que puntúa. Que insinúas? Pois recórdoche que vos van sacar os vosos carnés porque non cumplidos os vosos turnos de vigilancia. Pero como vamos ir no horario que pon o tablón de anuncios? Os furtivos tamén non leen. Aí tes razón. Pero o horario é o horario. E como non espabiledes, os carnés van dar aos zulenos, que se levan 3 anos esperando por ele. Os do porto de enfrente? Os mesmos. Tan hecho a Cobi. Daquela tiro o mar helado por fondo. Non sei xa ni fósforo. Se faz eso daño automáticamente, panoco. O que temos que facer non solamente é cumplir cos horarios de vigilancia, senón ser os millores nesa actividade. Todo sea por contribuir ao traballo comunitario, a solidaridade e a empatía que nós sentimos polos nosos colegas os mariñeiros. Sacachesmo da boca, che. Veña, vai poñer a roupa de camuflaje, que se van enterar estes como se vigilen e como se cuidan os recursos que sustentan o noso medio mariño. Elemental, meu querido Pinto. Daquela vou facendo víveres e vamos pa casería. Pero se está a marea chea. Xa baixará, xa baixará. E ali estaremos nós, esperando, en silencio, ao exexo, con todos os sentidos en máxima alerta.
Que chavales, como foi hoxe no vosso turno de vigilancia? Estar que Hacha ao noso lado eran simples aprendices. Cachamos a dous. Non os collemos, pero témolos localizados. Tamén a quen se lle conte. E quen se lle ocurre roubar marisco cun traxe tarrache mangueiro? E un, mira que gorro levaba. E outro, sacamos o raño. E dixían que estaban facendo o camiño de Santiago. Eso dino todos, Coviñas. Teñen moi pouca imaginación. E se nos colletes, onde están? A tal hora dándolle de comer aos peixes. Escaparon pa Furna de Fusisaca e, por suposto, non lle dixemos que de marea chea tapa toda. O reglamento non di nada de dicirlle as mareas aos furtivos. Para mariñeiros, no. Pero si quen te crees? Somos de Lucifer, Na miña taberna, a lei son eu, estamos. Que me Dios ande non así un home que me poña a mí firme, E moito menos no meu local. Así que o estamos como é debido, como persoas normais, ou se non agarramos os tres non mando e poñemos fora, Por andará a andar a hostias aquí no meu local sen o meu permiso. É de pouco valiente meterse cun cejo. Pois para estar cejo ben que vistes as copas dos demais para roubalas. Ramiro, que te coñezo, Que te coñezo, Ramiro. Miramos ollo, Ramiro. Aquí o único que ten dereito a roubar son eu, estamos. Así que moito ollo, O que queira vir aquí armando jarra... Mans arriba! Este é un atraco. Ai, non me faga mal, señor ladrón. Que andase moi novo, que teño unha muller, teño 7 fillos, e teño 3 queridas que manter. Se quere facer mal, fágalle a estes que se están podres de cartos, son empresarios, fágalle mal a eles. Veña, ti! Os cartos da caixa. Veña, vos, o que le vedes nos petos. Unhas minchas, unha peseta bella, un pintalabios, uns cupúns caducados. Pero isto que merda, que metades, vacilando. Veña, ti, todo que leves en riba. É o único que teño é dignidade, esa non creo que lle poda a usted servir. Que te estás facendo valiente? Non me malinterprete, quixen dicir dignidade, igualdade, fraternidade, que era o que dicía na Revolución Francesa. Esa para demostrarlle o meu apoio á súa causa. É para demostrarlle máis ainda que quero que isto acabe en bo término. Non lle vou dar cartos que non nos teño, pero voulle dicir onde os hai. Aí dentro da barra hai unha botella de whisky e debaixo hai un sobre. Erve mentireiro. E ao seu lado ten unha libretiña con unha información que vale unha millonada. Leve a tamén. Ai, non lle faga caso, señor ladrón, non lle faga caso. Moitas gracias. Vin jaliñas máis valientes que a vos no jaliñeiro. Con elementos como a vos, así vai o mundo. Coviñas, este é o mundo que se acaba. Mira ao teu redor. As rúas están cheas de delincuencia sin que nadie faja nada para remediar. A anarquía imponse a lei, o caos a orden, a noite ao día. E ninguén é capaz de luitar polo máis importante, a xusticia. Está Garzón. Precisamente Garzón non está. E eu o que non vou facer é quedar aquí cruzado de brazos, vendo como o futuro do mundo podrece. É que vas facer? Suicidarte? Eso fanos cobardes. O que este pueblo necesita é unha forza que actúe contundentemente para amparar a xusticia. Necesita un home que non teña medo a perder, nin medo a morrer. Necesita un vingador enmascarado. Pero, Pintiño, para combatir o crime en Cormariñas, ese vengador vai necesitar un axudante. Alguén que lle cubra as costas. Ni nos soñes. A cruzada contra o crimen é farto peligrosa. E non me gustaría que un inocente morrera pola miña causa. Desde hoxe acabouse a delincuencia. Coviñas, eu son Los Trejo Mariño.
Vaya. Así que che gusta ganar, Pois para ganar hai que xogar limpo. E no parchís, cando se come unha ficha, avánzanse 20 casillas, non 30. As túas fechorías teñen as horas contadas. Retrocede 10 casillas ou prepárate a probar o meu aparello atrapador. Fálteme Dios. Antes de espantares un cliente vas ter que enfrentar a forza do meu sifonazo letal. Maldita sea. Auga o meu peor enemigo. Unha sola gota na miña boca podía anular os meus superpoderes en cuestión de segundos. Prepárate para a tua última misión, Ostrejo. Non tan rápido, varón cheirento. Non te olvides de que Codín é a sombra de Super Lostrejo. ¡Meteoros de Ferrada! ¡Más arriba! ¿Pero qué carallo é isto? ¿Qué estamos, no Antroido? A mí non me jode polas hostias, só. Jódeme pola Ferrada, que era ese de moabo. Para mariñeiros, no. Cacho multa lle meteron ao bar nos chorros de loros de sanidade. A modo. Pero si ese bar, sin exagerar, ainda estaba máis limpo como eu. Pois sempre o tuveron ben curioso. Pero tal como están os tempos, xa ves, o Estado único que quere é recaudar fondos. Alajo que excusa meteron eses chupasanjes para meter en lupus. Pois mira ti, usar aceite de girasol en vez de oliva para frixir as patacas na frixidora. Home, tamén. A quen se lle conte? Meterlle aceite de das pipas dos rapaces. Aquí no meu local, digo xa verdad, non entra máis que aceite dese puro 100% a tope de oliva para diante. Ainda que tiña que gastar un pouco máis. Home, ti en aceite gastas máis ben pouco. Porque a última botella que comprastes foi na de Xertrude de Cheirenta no 1982. E acórdome ben que era aquel ano, porque foi unha edición limitada polo Mundial de Naranjito. E ainda a día de hoxe sigue reutilizando o mesmo aceite. Sarallo, falas como se che molestase, cara. Edición limitada, só dixaches ti, Edición limitada, Ti pensa que un colexo neste como a min vai facer a atrocidade de desfacerse de xoxoia? Sabes cantas garrafas se fixeron como esa no mundo? 20 garrafas, pinto. Está negro como a jalipota. Pero fai uns chipiróns tan sabedores. Pinto, estamos falando dun gran reserva. Pois o dito. Xa che dixo que tandes con cuidado, que como se caen por aquí estes falsos, igual che cerran o negocio, O que? A mí me fechar o negocio. Parece como teño local, Pero se ainda na taza do Walter se podría comer, Onte mesmo, fálteme Dios, fixe, vale, deixa ver. Home, ese arroz tres delicias que estás exposto de vez en cando leva aquí desde a inauguración, Cala. Te acordas daquele cociñeiro malaio que veu no mercante? Mira que yo dixen, Non prepares esas receitas orientais, que iso non ten saída, home, que non ten saída, insiste, nada, aí está, non ten saída. E ainda conservas aquel cocido infectado co que collera o cólera. E logo Pinto non che dixen que tirase con ele. Agora que quer que fa? Que yo dei aos cans. Eso aí, a temporada dos grelos acabou, eso que teño, esa é unha reserva indispensable en canto non nacen os grelos de outra vez na liga, Pero, cuidadiño, que aquí somos precavidos, temos higiene, máis todo iso, que antes se poña o grelo no plato, paso por debaixo da villa, que eso, un pouquiño de ajo, eso acaba con toda a bicharada que poda ter, máis o microbio, máis todo iso, que carai. Te viche algún cliente que se queixase alguma vez aquí, Faustino 15 Conas non se queixou. Que eu hei fulminado nada máis probar os revoltes de grelos do que falas ti, con jambas. Ai, non me falte Cristo. Ainda vas decir que Faustino morreu comendo a miña comida de autor. Aquí o que pasou é que ese Faustino non sabía beber, e morreu da tal encara que colliu. Vaya cora. Pois fai como vexes. Pero eu teria cuidado ca legión de cascudas, ratos e moscas que tes aí na cociña. Que tes pensado dicirlles, che ben eso? Isto de ti non o esperaba, Pintiño. De outra persona podía ser, pero de ti non, Fai falta ter pouco corazón tamén, Está pa unha compañía que teño, home. Ti sabes lo que é a soledad neste bar, hombre. Esa compañía, desde logo. Raimundiño, déxate de lerias e ser realista. Porque como vir veñan por aquí, cerran cho bar. E eu non me vexo a estas alturas na do Capelán. Porque xa sabes que no outro local non me deixan entrar. Pinto, a casa de no Capelán, home, non che vou facer iso, hombre. Xa por iso, falteme Dios, ainda facemos aquí unha limpeza que falta non ten, Veña, queda aí un momentiño que... Veña, vou comprar unhas lasquiñas de xabrón. Xabrón de que,
O que tens que traer son 20 latas de gasolina e un desodorante de fresa e listo. E para a cociña, eu creo que acabábamos antes chamando un arbañil e cejando a porta. Pinto, acórdase do meu primo Laureano? Ahora o puñetero jefe de inspectores de sanidade. Porque na miña familia somos todos moi ilustrados. Quedei con ele aquí, porque dentro dunha hora ten que marchar por Ourense e vou no invitar a Santar. Coviñas, eu sí que vin a luz. Raimundo, vai sacando 300 euros da feltriqueira e daslle 200 aquí ao meu socio e 100 a min de comisión. Que mira ti por onde? Vannos invitar a unha mariscada a él, a min e a seu primo Laureano. A ver onde vamos, Coviñas. Ao Camarón Dourado. Sí, señor, había ben tempo que quería convidarvos a unha boa mariscada, home, amigo Coviñas. E penso que non hai mellor momento que este. Chegou o día. Que 300, home, que 300. Eu casi non vou ir, pero tomad 400 euros, home, para que bebades aí algo con xeito despois de comer, hostia. Que beber con ajo, eso non lle fai ben a ninguén, Ala, pasalo ben, Carallo, Pinto. E despois dixías que Raimundo non nos quería ver diante. E non nos quere, Covia, non nos quere. Pero os teus parientes menos. Por certo, teu primo é moi falador. Moito. E gustañe moito os chistes que conte. Pois mira ti que ben. Pois voulle pedir o teléfono para invitalo de vez en cando. E a min tamén me apasionan os teus chistes, Coviñas. Jova. Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para Todo cejo para o teu xordo, ves? Todo cejo para o teu xordo. Joder, a silla, meu. É unha vez. Como che vai o novo posto de vigilante dos percebes? A verdade é que tuvestes moita suerte para que te seleccionara. Ai, non me faga mal, señor ladrón. Que son moi novo ainda, que teño 3 mulleres e un fillo e 4 fillos. Hostias. Para mariñeiros a fame. E como estás? Volvo ao mundo, ao noso mundo. É mellor gravar de noite, me parece moito. Bueno, vamos a ter para todo o día. Nos leve o mar pra longe viaxar. Para mariñeiros nos, para... Cuidado, Tovino. Retrocede das casillas. Se non queres enfrentarte ao meu aparello atrapador. Vai, caralho. Para mariñeiros, nós.